Saiban que está considerado o maior experimento científico da historia da humanidade. Hai pouco máis dun ano descubríase alí o bosón de Higgs, a partícula responsable de darlle masa ao universo. O gran acelerador de partículas, construído a 100 metros baixo terra entre a fronteira de Francia e Suiza, afronta agora unha parada técnica de 2 anos, a primeira desde a súa construción. Cando volva a funcionar en 2015, o acelerador duplicará a súa potencia. Será un paso decisivo para seguir esculcando as orixes do universo. É a ferramenta máis poderosa construída na historia da humanidade para estudar as orixes do universo. O gran acelerador de partículas é a meirande empresa científica que puxo en marcha a humanidade ata hoxe. A complexidade do LHC é moito máis grande que mandar un home á Lúa ou co gran proxecto Manhattan. En física, na ciencia, o gran acelerador é probablemente a cousa máis grande que sucedeu ata o momento. O CERN é a xoia da coroa da investigación científica. De feito, a mellor imaxe nestes tempos de crise que podemos dar de Europa, o mellor que temos de Europa, faise no CERN, no xeito de funcionar e do que aí se está a investigar. É unha investigación que é importante ter clara, que é unha investigación básica, pero con importantes aplicacións e resultados, pero é unha investigación pública. O gran acelerador de hadróns construído a 100 metros baixo terra no Centro Europeo de Física de Partículas comezou o pasado mes de febreiro unha parada técnica que o terá fora de servizo ata o 2015. Foron 3 anos de experimentos que deixaron importantes avances para comprender o mundo que nos rodea. Los resultados han sido bastante espectaculares, en el sentido de que se ha encontrado el bosón de Higgs. Todavía tenemos que comprobar si efectivamente es el bosón de Higgs, pero prácticamente nos quedan dudas. La única parte que nos sentimos decepcionados es que en todos aquellos análisis donde hemos buscado, si quieres, nueva física, que lugares donde esperábamos que el modelo no se cumpliera, nos hemos encontrado con que el modelo se cumple a la perfección y por un lado es una buena noticia porque nuestro modelo es muy bueno, por otro lado es una mala noticia en el sentido de que no hemos encontrado nada nuevo más allá. Despois dunha longa búsqueda, os científicos do CERN celebraban así o descubrimento do bosón de Higgs, unha nova partícula descrita case 50 anos atrás polo físico británico Peter Higgs. Era a peza que faltaba para completar o modelo estándar da física, no que se describen as partículas elementais que compoñen a materia. Un elemento clave que permite explicar por que teñen masas de máis partículas que lle dan forma ao universo e a maneira en que se relacionan entre elas. É justamente, digamos, a forza desa interacción o que determina que nós podamos existir. É justamente o que a forza desa forza, valga a repetición, resulta que é dada polo bosón de Higgs, xa que logo podemos decir existe o bosón de Higgs, menos mal, porque senón estaríamos moi fastidiados. Las otras partículas que conocemos se dividen en 2 grandes grupos. Una de ellas son los constituyentes de la materia, son como los ladrillos, y otras de ellas son como el pegamento, las fuerzas que se ejercen entre ellas. El Higgs es una partícula completamente singular y que en el modelo estándar cumple una tarea realmente complicada, que es la de dotar de masa al resto de las partículas. Foi un triunfo para a física, porque este mecanismo foi introducido en 1964 e levou unos case 50 anos demostrar que era certo. Na física hai moitas teorías, pero a natureza é quen escolle. É unha fonte de asombro pensar que mediante construccións matemáticas que un fai nunha folla de papel, un pode chegar a predicir o que existe na naturaleza antes de ir a mirar. O acelerador de partículas afronta a súa primeira gran parada técnica, un parón de 2 anos no que se traballará intensamente co obxectivo de duplicar a enerxía de colisión dos protóns. O incremento da potencia é un paso decisivo para seguir avanzando no coñecemento do universo. Canta máis enerxía se meta na colisión, en realidad, máis hacia atrás no tempo se está, digamos,
explorando as condicións do universo. Hay todavía una región de energía y de masa de partículas que no hemos explorado. Es una tierra nueva que vamos a explorar y en la que podríamos encontrarnos con sorpresas. Os traballos de mantemento e de ampliación da potencia do acelerador non son os únicos que se desenvolverán nos próximos meses. Os científicos continuarán analizando a inxente cantidade de datos producida nos experimentos do CERN. Só os datos producidos o ano pasado servirían para encher máis de 6 millóns de DVDs. O ano pasado producimos 30 petabytes de datos. Un petabyte é 1 millón de xigas de datos. Se se copiaran eses datos en DVDs, desbotando a cuberta, por suposto, teríamos unha morea de DVDs con tempo equivalente a colocalos ata o cumio do Mont Blanc. Uns 20 kilómetros de DVDs. En el Big Bang se crea el espacio y el tiempo. O catedrático de Física Carlos Pajares foi delegado científico do Centro Europeo de Física de Partículas ata o ano 2012. Nesta exposición explica a alumnos de secundaria os retos de futuro dos experimentos que se desenvolven no Gran Acelerador. Tiene que haber lo que llamamos energía oscura. Es oscura porque no tenemos ni puñetera idea de qué es. 13.700 millóns de anos atrás, despois do Big Bang, produciuse a mesma cantidade de materia que de antimateria. Outra das preguntas ás que lle intentan dar resposta é por que o universo chegou a existir, por que razón, finalmente, a materia acabou prevalecendo sobre a antimateria. En principio a materia, cando interacciona ca antimateria, aniquílase emitindo fotóns. Si eso hubiera pasado tal cual así, en épocas tempranas do universo, toda a materia se tería aniquilado ca antimateria e solamente teríamos fotóns. Pero temos un residuo, entre comillas por chamalo, un residuo cósmico que é de materia, que é o universo que nos rodea. Sabemos que en el universo inicial había la misma cantidad de materia que de antimateria y, sin embargo, nosotros estamos aquí, el universo está aquí y está formado de materia y no de antimateria. Por lo tanto, ha habido un fenómeno a lo largo de la evolución del universo por el que la antimateria ha desaparecido, ¿no? Y solamente ha sobrevivido una parte de la materia. Esas cuestións son as que estuda o experimento LHBC, do que forma parte o investigador galego Diego Martínez, formado na Universidade de Santiago. O seu traballo no acelerador valeulle o recoñecemento da Sociedade Europea de Física como mellor físico novo de Europa. Unha distinción que coñecía o mesmo día en que foi rexeitado polo programa Ramón y Cajal para optar a un contrato de 5 anos en España. Segundo a Comisión de Avaliación, por falta de liderado científico e por un nivel de recoñecemento internacional por debaixo da media. Non pode ser que o mismo currículum, por un lado, se digan, pois mellor físico europeo pos tíos nacidos máis tarde de 78, e por outro lado che digan, pois estás por debaixo da media da xente que está estudando. Eso por un lado. Logo había outra frase que decía falta de liderazgo científico, o cual, pois, tampouco é certo. No currículum que eles recibiran, pois aparecían aí varios roles de coordinación dentro do meu experimento, ou incluso fora do meu experimento. Desgraciadamente, los recortes, el número de becas se ha reducido enormemente, lo cual está impidiendo que gente con una valía extraordinaria, que además quieren regresar al país para contribuir, como es el caso de Diego, puedan hacerlo. Entonces, yo creo que hemos desarrollado mucho la ciencia en España y ahora corremos el peligro de perder todo lo logrado, que ha costado muchísimo esfuerzo. O Centro Europeo de Física de Partículas é un exemplo de como os investimentos en ciencia revirten na sociedade. Das investigacións desenvolvidas aquí polo científico británico Tim Berners, naceu en 1989 a Internet que hoxe coñecemos. Actualmente as técnicas empregadas no CERN teñen importantes aplicacións no eido da medicina. A antimateria, que sona moi de ciencia ficción casi, úsase rutinariamente nos hospitales, nos PETs, tomografía axial por emisión de positrones. Positrones son antipartículas de electróns. Tratamientos moi caros e moi novedosos contra tumores
son posibles desde o punto de vista técnico gracias aos avances que se fan en física de partículas. O Gran Acelerador de Partículas seguirá a súa posta a punto para comezar a funcionar novamente dentro de 2 anos. Dotado de maior potencia, seguirá retrocedendo no tempo para abrir novos camiños no mundo da física, que nos permitan comprender mellor ese gran descoñecido que segue sendo o universo.